as rebaixas de xaneiro xa non son o que eran, e que iso de agardar xusto despois de Reis para abalanzarse sobre as gangas das tendas está pasando á historia. Moitos comercios xa fan descontos días antes, sumado a que durante o ano xa hai distintas campañas de promoción. Aínda así, sempre hai quen aproveita para ver se merecen a pena as ofertas. Sí, estamos de compras, dando unha vuelta. E están desaproveitando que se me rebaixa? Sí, los últimos reyes. Solo comprar, comprar, devolver nada, comprar todo. ¿Y tiñas algo mirado antes ou ves así a ver qué ves? No, tenía todo comprado, mirado para las niñas. ¿Tiñas algo mirado de antes? Sí, pero que mirei non o encontro. Xa desaparece? Sí. Pero madrugaches? Para vir? Non moido. Eres das que espera as rebaixas para vir a facer algunhas compras ou...? A veces sí, a veces non, que depende, pero normalmente non, porque non encontro o que quero. Sí, pero aún hai cosas caras. Non están moi rebaixadas ainda? Non, ainda non. Te viñas a por algo en concreto que xa tiñas mirado? Non. Ah, viñeses así a botar claro, un... E ti tamén? Viñeches así a ver sí, que hai. Sodes das que vindes moito a rebaixas? Soedes aproveitar? Sí, solemos aprovechar, pero compramos, digamos, lo justo. Pero por Reis caería algo, non? Sí. Pero ainda, hoxe ainda tens ganas de máis cousas. Sí, pero igual vamos a esperar, porque todavía está un pouco caro. Así as cousas no ensanche compostelán, o panorama está bastante tranquilo e haberá que ver, a medida que pasan os días, se vayan baixando os prezos, se animan máis as compras.